de todos os lucenses e de todos aqueles que nos visitan, porque ademais o carácter do lucense é un carácter afable, cercano e un carácter amable que sempre lle abre as portas. Por lo tanto, querido alcalde, aí xa temos un paso dado importantísimo, que é o propio carácter do lucense. Evidentemente sabemos a importancia do camiño e así estamos a traballar tamén desde o Concello para a súa posta en valor desde un punto de vista paisajístico, como se comentaba durante o longo do camiño, desde un punto de vista de infraestructuras e desde un punto de vista tamén medioambiental, porque queremos que siga sendo o que teña esencia al lado onde podamos mantela, como pode ser toda a zona do Carmen, que dentro da propia estrategia de un proxecto europeo que temos acadado e conseguido, seguiremos potenciando, pero conservando esa natureza que temos e temos a gran sorte de telo no corazón da cidade, por lo tanto seguiremos potenciando o camiño. Gustaríame dar as parabéns e felicitacións á asociación, unha por conmemorar esas dúas efemérides. Eu creo que son dúas efemérides importantes, o que foi o Xacobeo do ano 93, todos nos acordamos do Pelegrín, ainda parece que levamos nas solapas aquel Pelegrín, que foi unha campaña de difusión e de promoción da nosa comunidade autónoma, da nosa cultura, da nosa historia, máis aló do propio camiño. Creo que foi das mellores campañas que se fixeron de posta en valor de toda unha cultura e unha historia. Por lo tanto, é unha efeméride a conmemorar, igual, evidentemente, como non va a ser de outra maneira, ese 25 aniversario do patrimonio da humanidade do camiño primitivo, en aquel caso do francés, pero do camiño primitivo, en definitiva, que sirveu para que houbera un punto de inflexión e un antes e un despois dentro do que eran esas peregrinacións a Santiago, por distintos motivos, símbolos que cada un escolli personalmente desde que punto que quere realizar o camiño e o seu camiño. E para a cidade de Lugo, ese ano 2015 tamén é un punto de inflexión, como foi no 2000 o distintivo da muralla de patrimonio da humanidade. En 15 anos se incrementou o turismo un 92%, e, por lo tanto, ese punto de inflexión de 2015 fará tamén que se incrementen os peregrinos exponencialmente, que queremos ir adaptándonos tamén paulatinamente, progresivamente, as necesidades e ir pasando oferta e demanda, porque evidentemente é un factor económico fundamental. Afortunadamente, nos só temos moito máis fácil. Facía un momentinho que facía referencia ao alcalde de Portomarín das dificultades en aquel momento, porque non se visualizaba a importancia do camiño. Esa parte non xa temos avanzada, todos somos conscientes da importancia do camiño a todos os efectos, e, polo tanto, a concienciación ambiental está clara, de feito, incluído nas propias estrategias. Cando conseguimos acadamos fondos europeos, xa vai implantado na propia estrategia de potenciación e posta en valor do camiño, pero non significa que sigamos, teñamos todavía percorrido por facer e promocionar todas estas actuacións. Comentaban así, por poñer varios exemplos, do que decimos de actuacións, infraestructuras ou posta en valor, o cruce que acabamos de ver agora, ese cruce emblemático, porque además confluyen allí dos patrimonios, a muralla e o camiño, levamos 2 anos para dar ese último paso administrativo que moitas veces é engorroso. Tivemos que ir a unha modificación do PEPRI para poder actuar en todo o seu conxunto e poñer en valor tanto o camiño como esa entorna toda do cruce que acabamos de ver, ou dentro da estrategia de uso que decía, toda a posta en valor do camiño do Carmen. Pasaremos agora por ali, veremos que ten un potencial, unha riqueza tremenda. Estamos xa na fase de estudios para ver as potencialidades e ver as mellores actuacións que podamos facer ali. Estas iniciativas, máis aló de conmemorar estas efemérides, que tamén é importante, axudan a seguir poñendo en valor o camiño, axuda a seguir sentímonos orgullosos de todo este patrimonio que temos, máis aló do camiño, ao longo do camiño, percorrido do camiño, e, por tanto, agradecervos que teñades feito esta iniciativa, agradecervos que teñades pensado na nosa cidade para conmemorar ou para realizar ese anaquiño de camiño primitivo, desas 3 etapas de camiño primitivo, o máis antigo, o genuíno dos camiños, que nos hace sentir tamén moi orgullosos. Temos moitísimas cosas polas que sentirnos orgullosas, e esa tamén é unha delas. Por lo tanto, gracias por pensar en Lugo, por vir a Lugo e por promocionar xunto con nós o camiño, que ademais
levamos 3 anos xa oficializando o Día do Camiño Primitivo e o facemos no mellor marco posible que pode ter a nosa cidade, que é o San Froilán. Dentro do San Froilán, o 11 de outubro, conmemoramos o Camiño Primitivo, xa son 3 anos, cada ano dándolle un valor, un plus. Este ano poñemos unha placa que a veremos agora no punto onde confluyen 3 patrimonios da humanidade, o Camiño, a Muralla e a Catedral. O ano pasado poñíamos unha placa que vimos agora cando entrábamos na Rúa de Fontiñas, na Praza das Fontiñas, unha placa tamén para asociar o Camiño Primitivo ao Camiño dos Dereitos da Humanidade, os dereitos das persoas.